Parlamento qué puerta tocar para solucionar cualquier problema que surja. Y nada más, agradeceros a todos. Que paso la palabra a Luis Menor. Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Muchísimas gracias por estar aquí no primeiro congreso que vamos a celebrar nesta nova etapa, e non é casualidade que este primeiro congreso que celebramos, están 5 anunciados e se van a anunciar máis neste proceso de renovación, neste proceso de reordenación